dun bar. Hoxe día de noite imos quedar a falar. Benvidas a un novo programa, hoxe especial de Semana Santa, e imos falar sobre a religión. E temos connosco, como sempre, a Dani e a Laura e o noso invitado, Adri Herrero. Hola. Moitas grazas por estar outra vez aquí connosco e grazas a ti, Dani, Adri, por participar hoxe e por aceptar a nosa invitación unha vez máis. Dani, ti tamén. Grazas a vos. Eu sempre Moitas disposto. grazas a vos. Grazas a ti tamén, Javi. O primeiro que queríamos saber un pouco é de que maneira te introduciches na religión. Ajá. Bueno, eu son cristiano evangélico, non? E realmente introducirme non empecé así de repente. A miña familia é cristiana tamén. Bueno, foron ensinándome os valores cristianos e todo isto. Pero sí que chegou un momento en que tiven que decidir, non? Se o que me estaban ensinando era o que eu quería ou se non me convencía, non? Entón, poderíase decir que a idade de 13, 14 anos, pues xa comecei a tomármelo en serio, non? A pensar por mí mismo e a entender realmente se eso que me estaban contando era interesante ou non para mí, non? Se era crible ou non. Máis ou menos sobre esa idade cando comecei a interesarme polo tema. Neste caso tamén falamos de que non sei exactamente como tendes os sacramentos na Iglesia Evangélica, porque isto que ti falas o temo o na Católica o que hai o punto do que sería a confirmación, non? No que teóricamente, ou polo menos públicamente, o tomas como máis en serio. Isto Sí. existe na religión vista do punto de vista evangélico? Non. En realidade é moito máis sinxelo nese sentido. É máis como... Bueno, eu sempre prefiro decir que é máis unha relación que unha religión. No sentido de que non tens que cumprir unha serie de cousas para ser cristiano. Simplemente, obviamente, creer en Deus e ter unha relación con ele. Entón, non hai un sacramento de confirmación ni nada disto. Simplemente é unha decisión personal que tomas, non tens que decir a ninguén. Pero sí que, por exemplo, hai cousas como o bautismo que se fai, pero non se fai cando és pequeno, cando és un bebé, senón se fai. Por exemplo, eu bauticime aos 17 anos, cando xa és unha persona, pues, considerase madura, ainda que cada un madura nunha idade distinta, pero tomas esa decisión e simplemente tomaste como un acto de identificación, ¿no? con que crees. E simplemente é o acto máis sacramental, podrías decir, da religión Entón, cada evangélica. persoa se bautiza a idade que quere cando se sinte preparada? Sí. Por exemplo, eu coñezo a xente que se bautizou aos 40 e pico, que non cría, bueno, comezou a creer e tomou esa decisión. É un acto simplemente de o que digo, de identificación co que crees. É mostrar testimonio, por decirlo así, aos demais de que crees niso e te identificas con. Bueno, é guai Parece. porque parece que, bueno, no catolicismo venche imposto moitas veces eso de que te bautizas antes de cuestionarte nada, quero decir. Claro. Sí, faise un pouco máis como salvar a alma da persoa, se ese neno pois morre ou que sexa, pois está como salvado, xa que foi bautizado. No seu sentido é distinto, xa digo, é simplemente unha identificación. O bautismo non te salva de nada, simplemente te identifica. É como, por decirlo así, de alguna maneira, son do Madrid e poñome a camiseta do Madrid porque me identifica con iso. Non ten máis que iso. Non te salva, nin te protexe, nin nada disto. Como é a túa experiencia de comunidade? Porque isto, por suposto, o bautismo se vive en comunidade, non? O bautismo, bueno, o bautismo se vive en comunidade. Alguén te bautiza, bautizaste diante dos teus achegados. Sí. Eu normalmente vou á igrexa. Non é tan grande como as igrexas católicas, máis un local alquilado, literalmente. E hai
solemos reunirnos os domingos e aí é onde se fai eso. Hai unha piscina con agua fría, no meu caso. Podían calentar un poquinho máis a agua. Bauticeime en decembro. Pero sí, normalmente o que se fai é invitar, o sea, a xente que vai á igrexa normalmente pues, soe ir a ese acto e normalmente tamén invitas a compañeros, a persoas que coñeces que non creen para que vexan un pouco como vai a cousa tamén lles interese e tal. Como é un acto como é importante para a persoa, pues, que a xente que non cree tamén poda ver. E xa un pouco entrando en materia quizáis máis de religión fina, de que maneira, como entendes ti a Deus? Non entendo. No, a ver, realmente non se pode entender a 100% a Deus. O sea, se entendemos o que é Deus, pero o que eu entendo é que é un Deus creador, vale? Un Deus que creou todo o universo, todo o que vemos, creou tamén a nosotros. É que é moi personal. Non é un Deus como a outras religións que tens que facer unha serie de actos para conectarte con él ou para que non se cabree ou para que estés ben con él, senón que é un Deus que creounos porque nos amaba, como un acto de amor, non por necesidade, non nos necesitaba, pero sí que foi un acto de amor, e quere ter esa relación con nós. Simplemente eso. Sí que hai unha relación entre creador e criaturas, por decirlo de alguma maneira, ¿no? Que non estamos no mesmo ámbito, pero un Deus que te pode relacionar todos os días con el. Feito, eu o fago tamén, orando. Pero orando non repetindo unha serie de Ave Marías ou de letanías, senón como falo con vos agora mesmo. Unha conversación. Sí, expoñolle os problemas que teño, tamén o agradecemento, porque hai veces que lle agradezo as cousas que me pasan, ¿no? Boas. As malas, bueno, as agradezco pouco porque nadie quere cousas malas, pero sí, é unha relación normal dentro do que cabe, ¿no? Natural, podría decir. E cando dis que Deus está a un nivel, te refires tamén a un nivel, como que está a un nivel superior á humanidade? Sí, o sea, podríamos decir que o creador e o creado non están ao mesmo nivel no sentido de que é complicado de explicar isto, ¿no? Pero porque é difícil de entender unha cousa fora do tempo. O sea, Deus non está dentro do tempo, por eso dicimos que é eterno, ¿no? Sin embargo, nós sí que estamos neste espacio-tempo que estamos limitados. El non está nesta esfera limitada, por decirlo así. Pero sí que se pode meter, por decirlo así, en nós. Unha figura moi fácil de entender isto, por decirlo de alguma maneira, é como se Deus fose un... Laura, volve agora, espero. Sí, creo que escoito mentres tanto, sí. Vale. É como se, por exemplo, Deus fose un cubo, vale? Que está nas 3 dimensións, que se pode representar nas 3 dimensións, pero se quere meter no noso espacio-tempo, como se ve o cubo? Como un cuadrado. Pois sería desa maneira. Ten unhas características que nos non temos, pero sí que pode, por decir así, representarse ou verse que é a persoa de Xesús, o exemplo concreto de que el pode estar no noso espazo, nosotros. Explota a cabeza. Claro, é un pouco como Interstellar. Sí, podríamos decir algo así. Referencias. Pero sí, é o que digo, é difícil de entender, o sea, porque non nos cabe a eternidade de cousas que son complicadas, pero bueno, eso é o que a Biblia tamén dice sobre él. Cando quedamos contigo, nos contaches tamén que non celebrades a Semana Santa como se celebra no mundo católico. Eu tiña tamén unha dúbida de como se estrutura a mensaxe da Biblia, se tedes un ano litúrxico, se tendes unha forma estructurada de contar a Biblia. O ano litúrxico, bueno, o tema de relacións de Semana Santa non facemos esta celebración. O sea, que creo que non fai falta sacralizar cousas demais. O sea, temos a tendencia a sacralizar ou facer sagradas moitas cousas, porque parece que
que teñen máis importancia ou máis valor, non? Pero por eso digo que é unha relación bastante sencilla dentro do que cabe, non, con Deus. Non hai ningún ano litúrxico, non hai ningún ano especial distinto que a outro. Bueno, o ano Agradecen. litúrxico no catolicismo son cada 4 anos se lee toda a Biblia e cada 4 anos pois se volve a repetir o que se leu do 4 anos anteriores. Ajá. Non é nada disto. A Biblia, eu teño a Biblia no móvil, eu teño a Biblia en papel tamén, teño varias versións tamén da Biblia, unha con funda vaqueira e outra con tapa normal. E cada un lee a Biblia cando quere. Eu lín a Biblia inteira unha vez, pero tampouco me acordo de cada detalle. Pero non se fai ningún acto no que se lexa a Biblia inteira. Non hai tantos, se te digo, os únicos actos, por decir así, que facemos é o bautismo, a celebración da Santa Cena. Eucaristía. Non. Bueno. Como que repartimos, por decir así, un pan e viño recordando a morte de Xesús, non? É un acto de recordar aquilo que pasou. Eso é semanal, non? Quero dicir, o dos domingos. Sí. Sí. Uh-huh. Como son estes espazos de reunión? Porque, aparte do tema da Semana Santa e como se vive no catolicismo, hai moita imaxinería e moito pasear os santos ou as imaxes. Entendo que parte do rexeitamento destas tradicións ou desta forma de expresalo é pola non adoración de imaxes, precisamente. Como son os vosos espazos de reunións? Tendes tamén... Como son? Vamos. Como facemos un domingo, por exemplo? Que facemos? Como é a vosa igrexa? Dixeches antes que era como unha especie de local no que tendes alquilado un espazo con sillas ou con cadeiras para que este a xente e compartir. Sí. Quen dirixe a ceremonia? Ou como é a celebración dentro dese espazo? Vale. Depende tamén da igrexa, non hai unha estipulación. Por exemplo, non hai a igrexa como hai no catolicismo, que a cabeza é o Papa, non? E todo isto vai debaixo. Non hai esa escalafón, non? Esa xerarquía. É máis, hai unha pequena xerarquía para ter un pouco de orden, non? Nas reunións, pero non é tan grande. Non dependemos dun estamento superior. Soe haber 3 ou 4 persoas, dependendo tamén do tamaño da igrexa, obviamente. Por exemplo, na miña, que me reúno aquí en Barcelona, son 4 persoas, que son normalmente persoas máis adultas, non? Que levan máis tempo, que se chaman o anciáns, que por un término que ven da Biblia, e que soen ser as persoas que dirixen un pouco, que están máis... non tanto que dirixen, porque sempre se soe facer reunións no que se toman as decisións en común, pero sí que son as persoas que se dedican máis tempo á organización da igrexa, un pouco, non? Cando dis persoas poden ser homes e mulleres ou só homes? Interesante pregunta. Porque depende da igrexa. Por exemplo, na que vou eu, estas persoas son 4 homes. Pero hai igrexas nas que hai mulleres. E hai xente que pensa... Isto hai xente que non pensa todo o mundo igual, non? Hai xente que pensa que as mulleres pois non poden ter un nivel xerárquico máis alto, que pensan desa maneira, e hai outras que sí que pensan que poden estar igualmente. Eso é cuestión de interpretación da Biblia, que hai persoas que pensan dunha maneira ou outra. Soe estar pasado de moda esta. O sea, soe pasar coas persoas máis maiores, ¿no? Que teñen esa costumbre. Pero bueno, é un tema que está de estudar aí da Biblia. Eu creo que hai moito tema cultural, porque hai que entender que a cultura na que se escribiu a Biblia era moi machista, e a Biblia non o esconde. Non quere decir que Deus sea machista, simplemente está reflexándose a cultura do seu tempo. Que pasa que hai problemas de que hai xente que toma eso literal e o traduce o día de hoxe, e hai xente que interpreta un pouco como está a sociedade. Bueno, un pouco daquela maneira. Non podo decir que sexa unha cousa ou outra. É unha cousa de estudio, por decirlo así.
que se pode facer. É das dous cousas. Depende, non? Como se di. Nese sentido, tampouco hai unhas directrices, como dis, que veñan do Papa ou que veñan de unha xerarquización. O decide o propio grupo. Sí, a ver, nos pensamos que aquí ven a parte complicada de entender, ¿no? Pero nos pensamos que cada persona cando é cristián recibe o Espírito Santo, ¿vale? O sea, se coñece sona da Trinidade o Pai, Fillo e Espírito Santo. Pois o Espírito Santo é o que cada creyente ten dentro. O sea, é unha, non sei como, non o vexo, non o podo ver, pero está dentro de cada persoa, vale? Entón, eso é o que te permite relacionarte con Deus. O sea, el mismo se acerca a ti para que ti te podas relacionar cos demais. E ti es capaz de interpretar e entender o que ven na Biblia, gracias a iso. Por iso non depende dunha terceira persoa para poder comunicarte con Deus, non? Nin o Papa, nin... Incluso os anciáns estos que os decía, que son as persoas que pode ser que estén ordenando un pouco máis a igrexa, sempre hai unha figura de respeto, ¿no? Como todo, como deberíamos de facer con calquera persoa, pero se esas persoas pensamos que poden estar equivocadas en algunhas cousas que dice ou tal, cada un vai rendir contas directamente ante Deus, non depende da terceira persoa. É dicir, non é como un rebaño que o que din eles tes que seguilo, non? O sea, normalmente son persoas que sí que coñecen a Biblia e teñen ideas que van acorde con iso, pero hai casos nos que pode ser que non sei se así. É unha cousa de comunidade, pero tamén é individual. Así que hai esa liberdade, ¿no? que temos de non hai uns parámetros que seguir concretos. Obviamente, o básico é que tens que ter unha relación con Deus e aceptar que Xesús morreu por ti. En destas cousas básicas, cales son os valores principais que consideras que rixen a túa fe, que de algún xeito tamén incorporas na túa vida? E como os incorporas? Pois, para saber os valores, é o que digo, hai que ler a Biblia. Porque ler a Biblia é a palabra de Deus. É o que rixe, por decirlo así, o que vai para ben. Non porque Deus quera se xa caprichoso e quera que faga esas cosas dunha maneira, senón porque el é o diseñador, todos nós somos diseñadores, el nos diseñou dunha maneira e cree que esas pautas son as mellores, pero temos a liberdade de escollela. Dentro desos valores, o amor é o primeiro. O amor é o primeiro valor que deberíamos de ter. Porque ademais hai unha parte moi interesante da Biblia que o amor cubre moitas faltas, porque se ti tes amor cara aos demais, pois vas a ser unha boa persoa con esa outra persoa, vas a respetala, vas a leva as demás cousas, non consigo o amor. Pero bueno, o amor, o respeto, a honestidade, a verdade, seguir a verdade, que a veces neste mundo é complicado, non? Porque suponte, pois, non conseguir aquel posto de traballo que o mellor queres, non? Porque tens que engañar a outras persoas para conseguir o que queres, non? É complicado, pero unha cousa está clara que Xesús dixo que se sigues eses valores vas a sufrir, porque el foi unha persoa que cumpliu todo iso a perfección, sin fallo, e o acabaron matando. Entón, como non vamos os que seguimos non vamos a pasar por o mesmo. Non quere decir que nos maten a todos, pero sí que sufres porque está algo roto na sociedade por isto. Por eso penso que é a realidade, ¿no? Porque confirma que o que está pasando é así, non é unha... Non me vou ao hiperespacio e penso cousas que estou flotando por aí, non coincide co que estamos vivindo. Pero se teño que quedarme con o amor. E que crees que está así como roto na nosa sociedade e se eso ten que ver con que cada vez a xente está ou máis alonxada da súa fe? Ou de si mesmo. Ou de Sí. si mesma, sí. Bueno, fe, sí. Sí. O que creo é eso, a relación con Deus. O principal, o motivo por o que Deus creounos foi para relacionarnos con Él. Simplemente. Entón, claro, cando unha persoa libremente
decide non facer iso, non porque, repito, non porque el sea caprichoso e nos este castigando, é porque se el representa o ben, a bondade, o amor e todo iso, nun sentido absoluto, se ti libremente non queres seguir a iso, pois é o contrario, simplemente. Entonces, se non queres seguir a Deus, que é amor, pois vaiche pasar o contrario, que vas a ter odio, tal. Non quere decir que as persoas que non crean en Deus non podan amar e tal, porque todos fomos creados a súa imaxe e temos esa parte, non? Pero sí que non chegaremos a experimentar no sentido máis bo esas cousas. E todo está roto nese sentido, de que non estamos querendo esa relación con Deus, estamos buscando disfrutar da nosa maneira e non estamos deseñados desa maneira. É como se nunha lavadora metes aceite. Si, pode funcionarte os primeiros lavados, pero logo acaba rompéndose. Desta maneira creo que é o que nos pasa, no? Non porque Deus quera facernos mal, senón porque nós queremos apartarnos dele e pasan o que pasa. E consideras que a única vida de salvación, polo tanto, é a relación con Deus a través do cristianismo? Sí. Radical. Entón, No, pero... bueno, cal é a túa relación coas outras religións? Ou como entendes as outras formas que, no fondo, son tamén de relacionarse con Deus? E sen mirar o guión xusto era o que acababa de escribir aquí. Relación con outras religións. vale, Pois Dani, mírate o guión, fai- Daniel, fai- mírate o guión. Sí. No, é moi interesante. A mí encántame falar con xente de outra religión. Porque entendo que estamos todos no mesmo nivel. O sea, estamos buscando algo. O sea, somos inquietos, ¿no? Por natureza. Buscamos cousas, buscamos algo superior. É unha das ideas de que existe algo e que casi todo o mundo pues, busca algo superior. Por algo será. Pero claro, é o que dicía un pouco antes. O que me decanto por lo que eu creo é porque me corresponde coa realidade. Por exemplo, o feito de que Xesús, eu creo que Xesús é Deus na forma humana, o feito de Xesús é fácil de estudialo nese sentido, porque hai un momento concreto que existiu, unhas cousas que fixo, logo, claro, cada un pode pensar se iso é certo ou non, pero se te paras a mirar os documentos históricos, hai moitísimas copias daqueles feitos, non? É unha forma de que un texto histórico sexa fiable, que haya moitas copias e que coincidan. Esa é unha forma de da veracidade diso. Entón, as outras religións pareceme interesante, hai veces que se acercan bastante ao que é Deus. Se, por exemplo, estamos pero- falando do xudaísmo, por exemplo, que dicir, os textos son en boa parte os mesmos, e, sen embargo, a separación podería ser pois precisamente no punto no que se dubida da veracidade de que Xesús sexa Deus. Claro, de feito, os xudeus, bueno, Xesús viviu na época dos xudeus, co cristianismo xudaico. Pero eles pensan que Xesús non era Deus, non era o Mesías, non? Que eles esperaban. Entón, eles aínda siguen pensando que vai haber unha persoa que faga dese Mesías. Entón, claro, o único requisito, por decir así, para salvarte é crer que Xesús era Deus e morreu por os teus pecados. O sea, aquel apaga desa separación con Deus é a morte, non? E Xesús fixo ese pago. Morreu por nosotros. Esa sustitución. Non é gratis, porque costou a vida. Pero non fai falta que nosotros fagamos nada para volver a esa salvación. Por eso penso que se non crees nese acto concreto, pues non vas a ser salvo, porque non estás identificando con él nese sentido. Non porque era que non tes razón ni nada, porque hai un feito que marca a diferencia, non? A nosa relación con Deus. Eu, cando era pequeno e me plantexaba estas dúbidas respecto da religión, pensaba, que pasa coa xente que polo que sexa, pois naceu antes de Xesús? Que oportunidades tiña desta salvación? E que pasa coa xente que pois
polo que sexa, non chega a coñecer a historia de Xesús, porque que opcións hai de que Deus, sendo bondadoso e todopoderoso, que podería facerse coñecer con eles, de ter unha relación sen necesidade tampouco de pasar por Xesús, que no fondo é unha forma de explicar unha canalización, ou non sei exactamente como explicar a figura de Xesús tampouco. Moi interesante esa pregunta. É moi difícil tamén de entender. Claro, estamos dicindo que o central para salvarse é entender a figura de Xesús e o que fixo. Efectivamente, que pasa cos de antes que non o coñeceron? Ese feito ten un carácter retroactivo. É dicir, as persoas que morreron antes tamén están cubertas por iso. Que pasa? Que esas persoas antes tiñan a relación con Deus directamente. É como fases, por decirlo da gran maneira. De feito, des no Antigo Testamento, as persoas moitas veces falaban con Deus directamente. Hai outra etapa que despois diso, que de Xesús, que non é esa forma de comunicarse. Igual que podemos dicir, a forma de comunicación nos anos 80 pois non era por WhatsApp, ni por Twitch, ni por todo isto, non? Sin embargo, agora é distinta. Pois daquela era a mesma maneira. Por que o fixo así? Deus, non o sei. Porque lle placeu. pero non hai dúbida de que estas persoas que viviron antes poden ir ao ceo directamente. O sea, non hai ese impedimento, porque como dicimos, Deus está fora do tempo, o que fai afecta a todo, antes e despois. Entón, é daquela maneira. É unha forma... É complicado. E aquelas persoas que non chegan a coñecer, por exemplo, xente que está en tribus e que non teñen Twitch para vernos agora, que non van a coñecerse, non por isto, non? Pero é moi interesante. Non o sei todo, non o sei. Realmente... sí que creo que como diste, Deus é bondadoso e non vai a facer que esas persoas vayan ao inferno por non coñecer a persoa de Xesús ou non ter unha Biblia nas súas mans. Sí que creo que non van a poder experimentar completamente todo, porque se non coñecen a Xesús, pues están perdéndose unha parte, ¿no? da historia. Pero sí que poden chegar a coñecer a Deus de outras formas. Porque Deus é omnipotente, pode facer todo o que queira, pode representarse directamente, pode a través da natureza. A mí me encanta a natureza, e moitas veces cando vas a un sitio natural que ves un paisaxe moi lonxe e dis, wow, que bonito, ¿no? Que perfecto todo, ¿no? Non pode ser tanta casualidade que este todo tan ordenado, ¿no? Desa maneira, aínda que sexa non sexa unha forma completa de entender a Deus, entendes que hai algo detrás diso, que hai que está creado tan ben todo que ten que haber un creador detrás. É unha forma tamén de coñecer a Deus, non na súa completitud, como se dice? En completo, plenitud, aí. Na súa plenitud, pero sí, creo que iso. Igual que as persoas, os nenos que morren ao nacer, ou todas estas cousas que non ten a decisión de tomar, eu creo que van a ir ao ceo, o sea, non teñen esa decisión para poder tomala, non teñen esa decisión de tomar, de estar en contra de Deus, non son conscientes. Que imaxe tes... Bueno, quería facerche outra pregunta antes desta, porque enlazando con isto, unha parte importante da maioría das religións, non? É conseguir transmitir a mensaxe e conseguir máis adeptos. E respecto disto tamén pensaba hoxe, mentres preparaba o programa, que como os distintos evangelios van non adicados, senón enfocados a distintas partes da comunidade daquel momento, porque todo isto dos evangelios é posterior á morte de Xesús. Entón, por exemplo, teño anotado aquí que o de Marcos ia enfocado á comunidade grega. E de que maneira temos que adaptarnos cando se transmite a mensaxe de Xesús ao marco cultural e o entorno
e non buscar impoñer as nosas visións. A ver, pregunta teño que pensar. Ujú. Sí que é certo eso. Mateo, Marcos, Lucas e Xoán son os 4 evangelios, como diste, cada un era xudeos, non recordo todos como eran, pero outros os gregos, outros xentiles, que eran as persoas que daquela dicían que non eran creyentes. Hai que actualizarse. Efectivamente, non podes falar como a daquela as persoas, sería absurdo. A diferencia, por exemplo, nos textos da Biblia a outros textos religiosos, por exemplo, o Corán, é que podes traducilo aos idiomas que che parezan e facer o que sexa dentro do... O que sexa non, está maldito, pero traducilo daquela maneira máis entendible para as persoas, non? Obviamente seguir sendo fieles a original, pero a forma de falar pode ser actualizada totalmente. Es decir, por exemplo, o Corán solamente podese ler en árabe e non podes cambiar ninguna palabra porque diríase que non é a palabra de Alá, ¿no? Sin embargo, a Biblia podes traducirla aos idiomas que queiras e sigue sendo o mensaxe de Deus. Obviamente terás que poñer o que ven aí, non inventarte as túas paranoias, non? Pero para eso están os que estudan isto. E actualizarse da maneira que sexa. Non sei se estou contestando a todo o que me dixeches. Mais ou menos, a parte tamén que quería era a adaptación non só aos nosos tempos, senón din polo chat que Xesús se tería Twitch. Seguramente, por que non? É un medio. Non. Se a adaptación ás distintas culturas previas, ás que se leva o mensaxe. Adaptación, perdón. Claro, se ti non é o mesmo que, por exemplo, cando se expandiu o cristianismo ao redor do mundo, non é o mesmo o momento no que chegas a Xapón ou o momento no que estás cristianizando en culturas en Suramérica. Queres decir, se adapta o mensaxe dependendo da cultura? Claro. Ou debería adaptarse dependendo da persoa coa que estés falando. Adaptarse, sí, pero cambiar a mensaxe non. Por decirlo, no sentido de que se Xesús morreu, pasou eso, non lle podo decir a outra persoa, mira, porque ao mellor a morte lle fai moito mal, mira, non morreu, estaba un pouco maliño, non? Estou exagerando un pouco a cousa, non? Pero mentras siga a mensaxe, sí que se debe adaptar ás culturas no sentido de, quizás con imaxes desas culturas que entendan mellor. Por exemplo, hai as parábolas nos evangelios que son pois figuras que Xesús utilizaba para a xente daquel tempo, que utilizaba os elementos naturais que descoñecían, a pesca, as vides e todo isto, para explicarlles unha moralexa ou unha ensinanza, non? Pois se esas ensinanzas hoxe en día non se entenden, podes expresar a mesma idea de outra forma, non? Que sexa desa maneira. É simplemente non terxiversar, non dicir as cousas que non din, pero sí que podes adaptar para entenderse dunha maneira mellor a cultura que lle toca. Eu sobre iso teño unha Vaya. Laura, como sempre, on point para o momento de desaparecer, Teño unha pre. pregunta. Break. Que se ti verías lóxico que unha cultura distinta á cultura occidental crease ou dese outra explicación ou a explicarse das formas de outra maneira para chegar á mesma mensaxe que sería a resposta á creación do mundo ou a búsqueda do amor ou a búsqueda desa espiritualidade. E con isto formen outras relixións distintas que servan para explicar ao final a mesma idea. Claro, ese é o perigo disto. Hasta que punto podo chegar a moldear a mensaxe para chegar ao mesmo punto. Hai que ter cuidado porque, claro, a veces moldeas demais e baixe a forma do que estás facendo. Entón, eu sempre digo, cando queres facer unha interpretación ou modelarlo daquela maneira para que sexa máis entendible, parte sempre do original.
para poder estudiarlo. De hecho, de feito, cando se fan as novas versións actualizadas con un lenguaxe máis actual, no? Que antes era o castelán antigo, quizás, e agora é máis actual, pois normalmente o que se fai ben é que parten do original para facer a nova traducción. Non fan a traducción da traducción, porque senón sería o teléfono escracharrado, non? Que vas perdendo o que é a mensaxe original. Entón, creo que non estaría ben, ¿no? Que veña outra cultura e reinterprete todo para modelarlo para chegar ao mesmo punto, porque quizás estás perdéndote cousas importantes no camiño. Entón, claro, a veces as persoas queren precisamente facer eso. Outra religión, gañar adeptos. Neste caso, non se trata de gañar adeptos. Por exemplo, eu estou falando con vos, a mí me encantaría que foses creyentes, ¿no? Porque creo que é a verdade, ¿no? Creo que é a forma é o mellor para vos. Pero non vou a facer nada, nin os vou a sobornar. O xamón que mandei antes non vale. Non, é broma. Non os vou a sobornar para facer nada, é unha decisión vosa. A mí me encantaría, se sei que vais a... Todas as persoas van a ir ao ceo ou ao inferno. Unha de dous. Se sei que as persoas que non deciden ir con Deus van ao inferno, pues precisamente os estou dicindo isto porque creo que é mellor para vos, pero non os vou a forzar para eso, porque senón non sería amor. É como se estás con a tua parella lle dis unha cousa ou outra solamente lle deixas escoller o que ti queres. Aquela persoa é libre para escoller o que quere. Ainda que unha persoa sepa o que é bon para ela. E que ben que mencionas o do ceo do inferno, porque nos preguntaron antes polo chat cal era a túa visión sobre iso, que será algo metafísico, físico, como é a túa interpretación? Que son temas moi interesantes e moi complicados. Además son cosas que ainda creo que non hai ninguén que fose ali e volvese, así que non sei como é exactamente. Creo que... Jesús, non? Por exemplo... Jesús? Bueno, Logo fixo. Non sei. Bueno, sí, outro ceo. É que o ceo... Mira, precisamente a semana pasada... Bueno, sí, a semana pasada falei sobre iso na igrexa. Sobre o ceo, non? Que é o que nos espera. Que é unha cousa física, porque se Deus creou as cousas físicas, o que estamos aquí tocando, o noso planeta, dixo que era bo, non cambia de opinión, sigue sendo bo, simplemente que o que fai é renovalo, non? O ceo vai a ser físico, eu creo que vai a ser físico, vamos a poder tocarnos, non vamos a ser fantasmas que andamos por aí con arpas ni con cousas así, senón que faremos o que máis nos guste e disfrutaremos físicamente, incluso imos a recoñecerlo. E o inferno sí que non teño tantos datos, por decir así, de como vai a ser exactamente, porque sí que se describe o ceo na forma física, pero o inferno non se describe dunha forma física de como vai a ser. Ademais, ti xa sabes que non vas a acabar ali, entón te preocupa menos. Non me importa tanto, claro. No, pero sí que non aparece tanto a descripción. Sí que se fala dun lugar no que vai haber todo o que decimos separado de Deus. Todo o que, por exemplo, agora as persoas que non creen en Deus disfrutan do bo, do amor e todas estas cousas, aí sí que non vai haber. Porque é unha decisión definitiva, por decir así. Non vai haber sufrimento, angustia, todo o que te podes imaginar, malo, vai a estar ali. De unha forma eterna. Non vas a poder cambiar a decisión. É chungo pensar niso. Se pensas niso e pensas as persoas que queres, pues precisamente non queres que vayan ali, non? Pero entón debe ser un pouco malvado se manda a xente ali. O sea, precisamente todo o contrario. No sentido de que non é Deus que manda a xente ali. É a xente que decide ir ali. É o que dicíamos ao principio. Se ti decides creer ou non en Deus, as consecuencias son as que hai. Se é real, claro, se non é real é un produto da tua mente, pois non terá consecuencias. Pero se estamos falando de que é unha cousa real e ti decides pois non estar con Deus porque prefires iso, para que queres estar logo no ceo? É un pouco absurdo, non? Entón, esa decisión non é que Deus os manda aí, é que esas persoas decidiron pois non estar con Deus. Que pasa? Hai consecuencias, claro.
Non pensemos na idea de que é Deus seleccionando ti vas pa aquí, primeiro A, Xa, primeiro xa. B. Esa idea que é difícil eu a veces tamén penso pero dalles outra oportunidade, ¿no? Como que ahora que xa o ven, ¿no? Dalles outra oportunidade, pero esas persoas nunca cambiarían nese sentido. Mm. É unha decisión personal. Pero bueno, como que aínda estás a tempo así como aos 70 anos de dicir, bueno, Sí, pois sí, agora sí que me convence, por se sí, acaso. sí, precisamente, pois xusto hai xente que cree no último momento e pode ir ao cedo. Porque é tan sencillo como creer niso. De verdade, non creer, vou decir as palabras máxicas a ver se me Sí. toca o acceso, no, ao cedo. A propósito Non de que tes xusto dúbidas da estamos túa fe? falando... Espera, perdón, Javi, antes xusto de cambiar Sí, de tema, porque estaba dando voltas, porque pois, é algo que pois, a vida na morte, dentro de ter as miñas creencias, non é algo que me cuestione cada día. Pero estaba pensando en si estas religións non se basearan na vida despois da morte, como serían? Es decir, non sei se terían a mesma forza. Eso me leva a preguntarme se hai religións que se basean nunha actividade que non pense na vida despois da morte, porque ao concebir a vida despois da morte como algo físico que mencionábamos que palpable ou que sexa, establécese para a existencia actual na que estamos un claro actuación como por recompensa. Esta especie de tamén vou actuar así agora porque despois serei recompensado, ou non vou deixar de actuar dunha maneira para a recompensa de despois. E claro, e iso me deixa a min que, por exemplo, se eu non creo na vida despois da morte, a que acudo? Xa abrindo un pouco máis a outras religións porque se me creou esa inquietude na vida, pero eso, non sei se funcionaría ben a forza das religións se centraran na existencia solo presente e actual. Eu creo que a verdade é que nunca o pensei, é moi interesante iso. Creo que a forza que teñen as religións, como diste, é precisamente porque parten de algo que é real. Entón, cando hai algo que é real, a realidade tira moito máis que a mentira. Porque a mentira, cando por exemplo, cando falas con unha persona ou daste conta que te está mentindo, pois perdes a confianza, non? Pero sin embargo, se pensas que todo o que está dicindo é verdade, pois empezar a ter confianza. É por iso que ten ese arraigo, non? Ese poder que usa a xente. O problema é ese, que a xente o usa para gañar adeptos, gañar dineiro, incluso dentro das gerencias evangélicas está todo corrupto nese sentido, non? Hai xente que non fai utilizar o nome de Deus para facer cousas mal, non? Pero creo que como parten todas da religión cristiana, que é esa realidade, todas teñen ese carácter de vida despois da morte. Eu non sei se realmente hai algunha religión, eu non vexo o chat, non sei se alguén pode contestar iso, se hai algunha religión que fale todo antes da morte. Pues tampouco tería moito sentido, máis ben sería unha moral, non unha ética. De todas formas, a filosofía cristiana tamén defende a creación do reino de Deus na terra. Quer dicir, é facer o ben aquí. Non facer cando di Xesús, por exemplo, todo o que lle faz a dar de beber ao sedento, ou dar de comer ao hambriento, coidar os enfermos. Todo eso mo faz a min, de algún xeito tamén estamos falando de crear ese lugar, ese ceo na terra, digamos. Sí, o sea, esa religión presente, non tanto pensando no futuro, non? Claro. Non Claro. tanto Sí, proxectada na morte. De feito, é iso, é unha relación no día a día. Non é unha cousa, por exemplo, por eso, por exemplo, non entendemos os monxes que se van de clausura, non? E se encerran e non teñen relación con a sociedade, non? Creo que Deus creou unha sociedade
creo unhas persoas nunha sociedade e eso é bon, non? E o día a día a persoa de Xesús se demostra a importancia do momento, no? do que está pasando, das necesidades do momento, poder axudar. De feito, os cristianos deberíamos de ser quizás moito máis solidarios do que quizás somos, preocuparnos das cosas que parece que non son tan espirituales, ¿no? Como dar de comer a alguén ou axudarlle a levar a compra a un anciao, a cruzar a ceira, non? Pero é moito máis, é importante todo, é importante todo. De feito, a Biblia di que él se preocupa hasta dos cabelos que nos caen, él sabe os cabelos que nos caen a nós, é consciente de todo iso, a importancia que ten. Porque, ao final, como decía, non é unha religión, é unha relación, é unha forma de ser, non as cousas que teño que cumplir para. Hai xente que fai iso está errónea, o sea, está equivocada, porque Deus non busca autómatas que cumplan unha serie de parámetros para chegar a ceo, non, el quere unha relación personal. Igual que cando estás, eu sempre poño as relacións entre as persoas como exemplo, non? Cando estás ca túa parella non faz unha serie de tics para ter contenta a túa parella, non? Te relacionas de unha forma natural e buscas o mellor para ela, xa queres, claro, para poder vivir esa relación de amor. Non estar pendente, porque realmente non é liberdade eso. Estar pensando en que teño que cumplir ou que teño que facer, ou se me hago un pecado, teño que cantar orar tres Ave Marías, ou non é así, é máis se fallo con Deus, pois eu me arrepinto, falo con el e yo explico, non teño que facer unhas cousas para mí antinaturais. Cal crees que é o límite entón entre a espiritualidade e a religión? O límite entre a espiritualidade e a religión. En que sentido? O sea, non... Pois aquí plantexas que é o que consideras que... Porque a religión ten unha carga espiritual importante, pero cando diferencias isto é religión, isto é espiritualidade. Falas aquí dunha serie de normas ou... Claro, eu creo que a religión son normas, basicamente. Se estudas calquera religión ou calquer libro, son normas nas que teñes que cumplir. Por exemplo, no Islam tens que facer 5 oracións diarias, tens que facer un ayuno, tens que facer certas cousas. Sí que é certo que na Biblia tamén encontras normas, poderías decir, estamos falando do mesmo, non? Pero a diferencia é que na Biblia son cousas que ti podes tomar ou deixar, podes ir ao ceo, simplemente hai unha cousa que tes facer que o que dicíamos de Xesús, o demás é bon para ti, pero non son unhas normas, uns requisitos, non? Por decir así, para salvarte. Noutras religións sí que son requisitos. A diferencia entre espiritualidade e religión, creo que eso, que a religión son normas, e a espiritualidade creo que é máis natural do que a veces. Non é unha parte distinta, un hobby ou unha cousa distinta da nosa vida, é parte de nós. Creo que todos somos espirituales, porque temos un espírito, temos unha vida e temos unha parte espiritual. Unha cousa é natural e a outra cousa é artificial, creo. Como entendes tamén o sufrimento e a dor da nosa vida? Que falábamos antes de que realmente nós, pois, sufrimos e temos... Pero a vez sabemos que Xesús, pois, actuou tamén ou... Para min, Xesús é a historia do home bo, que a pesares de ser o máis bo posible, o pasou moi mal. Entón, ese sufrimento que é intrínseco á nosa vida, como o entendes ou como o dixires? Non o dixiro, é moi difícil. O que sí que teño claro é que o sufrimento é unha cousa que nos pasa a todos. Creas en Deus e non creas en Deus. É unha cousa que é unha realidade. A xente que pensa que creer en Deus pois está protexida contra o sufrimento, pois non é verdade. Para mí é un dos temas máis difíciles, porque non entendo por que ten que pasar isto, non? O sea, por que temos que sufrir desta maneira? Creo que todos estarían de acordo en que ninguén quere sufrir. Tanto física, mentalmente ou espiritualmente incluso.
non podo explicar porque o sufrimento está dentro do control, me refiro do mundo que creou Deus. Creo que o sufrimento, como dicía antes, non o creou Deus, é a separación dele. Pero el permitiu que pasa, sí que permite que pase. Non entendo, repito, non entendo, vou deixarlo claro que non entendo, pero o que podo dicir únicamente é que el non é indiferente, vale? O sea, non está Deus aquí, a miña creación sufrindo que lle den de alguma maneira, non? Pero o que sí é que increíblemente, el sufriu como a nós. O que sí se identificou con nós. Polo que digo na persoa de Xesús. Ademais, non un pellizco, como poderíamos decir, sino que o apalearon, sufriu psicolóxicamente, espiritualmente físicamente. De tal maneira que morreu. Non morreu dun disparo. Morreu da forma máis cruel que se podía facer naquela época, que era a crucifixión. Que era unha morte agonizante, longa e desa maneira. Ese foi un acto de identificación brutal. A mí o que me reflexa do seu carácter é que me ama, nese sentido. Que se puso na miña pel, a pesar de que non tiña por qué. Porque non foi a súa culpa. Pero é como pai que se acerca ao seu fillo e pon o seu corpo para que non lle pase algo, non? Desa maneira, sufre as consecuencias do que fixeron os seus fillos. Non sei por qué dixo desa maneira, oxalá non fose así, non? Non quero o sufrimento de ninguén. O que sí que teño claro é que, precisamente do que estábamos falando antes, no ceo ese sufrimento non vai existir. Vais a acabar. E no inferno vai ser o contrario, vai a seguir eternamente. É moi complicado. Sobre todo, pues, nos momentos tamén nos que estamos, que hai moitísima xente sufrindo. Moitas pérdidas, moita xente que está perdendo familiares, moita xente que está pasando mal e é moi difícil falar deste tema porque a veces parece que Deus está olvidado, ¿no? Pero creo que é todo o contrario. Temos máis ou menos xa a hora rematada. Estamos para facer unhas cantas das preguntas que temos do chat. Como vedes dende o evanxelismo a ciencia? Perfecta. Doing a great work. Pro total. A pro da ciencia. Da ciencia tamén. De feito, se miras na historia, moitos dos científicos ahora vou a meter a pata, pero búscalo en internet, pero creo que Galileo, por exemplo, Einstein tamén tiña un coñecemento de Deus moi grande. Non é incompatible. O sea, creo que cada cousa responde a unha cousa distinta. A ciencia é descubrir o que tes. Se eu teño aquí unha botella de agua e quero analizala, podo analizala, non hai ningún problema. O exemplo que sempre poño é o exemplo de Ford, ¿no? Por exemplo, Henry Ford diseñou Ford. E ti podes ver un Ford sin ver a Henry Ford, iba a decir Harrison Ford. Podes ver o Ford e entender un pouco quizás do seu carácter, pues, a innovación, ¿no? a cousas de Henry Ford, aínda que non o coñezas completamente. Pero queres decir que cando consigas explicar todo o coche, Henry Ford vai a deixar de existir? Non creo, non ten que ver. Da mesma forma é Deus. Deus creou todo o que existe e nosotros, sin problema, podemos estudiar. Eu non teño ningún medo a ciencia. De feito, non creo que nunca vaya a quitar a idea de Deus, porque non é así. O sea, o diseñador, ao contrario. A ciencia o que sirve para min, que eu creo en Deus, é para maravillarme máis do que creo. É impresionante. Si miras como funcionan as células, como funciona todo, dis, vaya cabeza, vaya machine. É xenial. E creo que non é incompatible para nada con... Temos tamén... Pero ves, perdón, Javi, ves a religión readaptándose aos novos coñecementos que atrae a ciencia? Porque, por exemplo, se creemos na ciencia ou no método científico ou nos descubrimentos científicos e chega un momento onde se descubre
Por exemplo, se collemos agora o espectro da existencia da materia ou algo así, científicamente te retrocedes ata ponte o Big Bang, como que ao en verdade estou un pouco actualizado sobre o Big Bang últimamente, non vou negar, pero por poñernos no caso, compróbase científicamente da existencia do Big Bang fai X anos, non me obrigades a poñer unha cifra, por favor. Entón, a ciencia demostra que eso aconteceu. Entón, ata que punto é capaz a religión de readaptarse a creer, vale, entón Deus foi o creador do Big Bang. Entón, Deus creou o Big Bang, pero eu como religión creo en ti tamén ciencia para explicar a existencia da materia. Non sei se son tan coleguis como a priori podría parecer. Sí, coleguis total, siguen sendo coleguis. É o que diste, eu non sei, sí que se narra como que Deus fixo a Terra, fixo as estrelas, fixo o ser humano, fixo os animais e todo isto. Non explica como. Non explica colleu, fixo unha célula e deixou que evolucionara. Explica simplemente o que fai, porque o que lle interesa a Biblia é contarnos o carácter de Deus, non como fai as cousas, porque explotaríamos. Porque diríamos, buah, como? O interesante da Biblia é que é iso, explícanos o carácter de Deus, como é. Por exemplo, nese, adeus Laura, nese inicio, o que podes ver de Deus é increíble poder que ten sobre todas as cousas. A mí flipame cando dixo isto e creouse. Pum. Non sei como se creou, pero o que sí que sei é que o fixo da nada, porque hai unha palabra original, creo que é latín, sí, creo que é latín, bueno, ex nihilo, que é crear as cousas da nada. Non dunha materia formamos algo. É como da nada, da nada, créase as cousas, vale? Eso é o único que sei, pero o modo en que fixo non o sei, porque pudo crear as montañas, pois, o choque de placas tectónicas, o que vou é que a ciencia pode explicarlo e chegar á conclusión de como chegou a ser todo, pero o que dicía antes non deixa de lado a Deus. Simplemente o como se fixo, pois perfecto, genial. Podemos coñecer máis do que fixo Deus, é moi interesante. Non creo que... Porque Deus é fora de o que dicía antes, fora de tempo, fora de tal, non se pode estudiar a Deus, é imposible. Temos tamén outra pregunta dende o chat que di que se dende a perspectiva cristiana sería igual de válida unha ética cos valores de amor, solidaridade, que non se fundamentase na existencia de Deus. E aquí estamos falando de ética. Eu teño tamén outra pregunta ao respecto. Se podes creer o sea, se podes coñecer o amor sen coñecer ou creer en Deus. Eso tamén. É parecido... Sí. Eu creo que claro, é que é o principio de todas as cousas. É que non é unha cousa que surxiu despois de, sabes? Entón, claro, se falamos de que é o principio de todas as cousas, as derivadas todas teñen ese orixe en común. Por lo tanto, sí que podes amar, aínda que non creas en Deus, pero ese amor ven dunha fuente original. Entón, por iso creo que non poderíamos amar se Deus non fose amor. O sea, non habería outra alternativa de donde sacar ese amor por nós propio. Lo que estamos falando é realidade, obviamente. Se creemos que Deus é así desa maneira, pois creo que non podería haber esa fonte de amor, precisamente porque ele é a fonte diso. Nos non somos capaces de crear unha cousa de cero. Entón, sí que hai, efectivamente, calquera persona que non crea Deus pode amar, pero polo feito de que foi creado por Deus, aínda que non crean. É como, por decirlo de alguna maneira, o pai descoñecido. Non coñecín o meu pai porque morreu justo despois de nacer, pero teño os seus xenes, podo aprender cousas, pero hai cousas genéticas que veñen dadas por iso. Isto é un pouco da mesma maneira. Crees que entón unha vida baixo os preceptos da ética cristiana, pero sen creer en Deus,
pode levarte tamén a salvación? Non, polo sentido deste, non? Porque ao cabo de... A búsqueda é a volta á relación con Deus. Entón, se te salvas, de que te salvas? Da separación de Deus, da morte. Entón, necesitas a Deus para poder salvarte. Entón, sen Deus, de que te vas a salvar? É como unha paradoxa, non? O sea, a salvación é con Deus, se quita a Deus da ecuación, de que me salvo? Un pouco... iso. Temos tamén no chat, esta xa para rematar, que é unha pregunta moi persoal. Se a queres responder ben, e se non tamén está ben. Se poderías ter unha relación romántica cunha persoa que sexa atea? Enamorarme, podo enamorarme de quen sexa. Porque sou unha persoa. De feito, pasoume. Non me vou a decir de quen ni nada, porque... pero a miña decisión sería non meterme nesa relación. Porque, como creo que, bueno, estivemos vendo, é a miña vida, non é un extra. Entón, todo vai estar rexido de alguma maneira de eso. Sí que hai cousas que non fago ben, porque non son perfecto ni nada disto, pero é a base do que eu creo, implica moito na miña vida. Entón, creo que faría máis dano a outra persoa se realmente me meto nesa relación que, o sea, primaría, por decirlo de alguna maneira, a miña atracción, o meu desexo que realmente o ven da relación, creo, nese momento. Creo. Así que sinto persoas que non creen. Non, pero non sei. É difícil, é máis difícil porque é certo, o espectro se cerra moito. Un xa ten uns aniños e o COVID non axuda, pero bueno, máis que nada por eso, por non facer daño na relación, é unha decisión personal, pero sí que coñezo a persoas que son creyentes e están con persoas que non son creyentes. É a miña decisión, creo que digo. Pois, con isto rematamos. Moitísimas grazas por estar connosco. Genial. E por compartir connosco tamén a túa Moitas experiencia. grazas. Sí, De verdade, é super interesante todo. Encantoume falar con vos. Esperamos ter ofrecido un espacio de reflexión neste ratiño que estivemos aquí con todas vos, xente que está... máis dúbidas no WhatsApp. máis dúbidas no WhatsApp. Estou seguro que Adri... Bueno, ti, Adri, que se me permites, gustame moito a parte de que se tan aberto e tan curioso, porque, bueno, os que te coñecemos por privado en redes sociales, normalmente tes ese interés por buscar as interpretacións do próximo, sempre invitas á reflexión, preguntas diferentes opinións, entón eso é algo que, pois, por desgraza, non abunda moito, e sobre todo que miraste aquí ao descoñecido con este trío de parias que tes aquí diante, pois, di moito de ti para ben. Así porque que, sodes boas persoas, por iso. Grazas. Polo menos ti nos salvas. Sí. Pois, moitas grazas. E xa sabes onde atoparnos. A 1000 kilómetros de aquí. Ou na rede. Ou na rede, máis cerca. Moitas grazas a vos. Moitas grazas. Bueno, falamos. chao. Chao. Boas noites. Boas noites. Se necesitas axuda para colgar, botamos unha man. Ahora no es cuando te ríes y todo esto. Ou podemos quedarnos así como nun momento de... Lagueados. Venga, ahora sí. Buenas noches, chicos. Boas noites. Que vaya bien. Igualmente. Igualmente. Claro, Ai, que ben. Que charla máis maja. Sí, bueno, grazas, Javi, señor da religión, porque le baches o guión prácticamente inteiro durante durante toda a entrevista, así que... Nada. Que... estaría guai ter anuncios, ¿no? Sí, verdade. que nos pagaran.
poder entrar en anuncios como para tomar un mini break, pero seguir para esta segunda parte un pouco máis dinámica. Pero ao mesmo tempo, pois, sí, os anuncios existen para algo. Vamos ter que facer como cabeceiras moi lungas. Temos a cabeceira de Pablo, que non vai vir. De quen me falas? Non sei de quen me falas. Pero que me quedou tan chula a cabeceira. Non sei se a bichedes co experiencia full. Que va a ver? Queres metela solo por... Podes Si poñela e a mentres compartimos. preparamos o xogo que temos para hoxe. Dura como 5 segundos, é Bueno. moi rápido isto. Veña, pois Dani, dente presa. Ai, espera. Non, creo que non funcionou agora. Sí, sí que sai. As movidas de Pablo. Uf, É que bueno, Fixen o- cuenta. lle fixen o deseño de son e todo, un traballo aí detrás, e non se apreciou. Maldita sea, Pablo. Unha sección nos fixo. Xa, Durou unha sección. Eu creo que non deberíamos mencionar o nome do demo en vano. Así que a ese ser de oscuridad non se le menciona. Eu que viña- tal? Por Sí, outro perdón. sentido, tamén preparei. Tiña preparado tiña unha idea despois de ler un libro que recomendo, que se chama Néboa, de Unamuno, e que penso que trata un pouco ese tema da creación dun xeito un pouquiño distinto, quizáis, ou case humorístico na novela. Xa que fala dun persoaxe que fala directamente co seu creador dentro da novela. Plantexa, de algún xeito, a idea de se o creador pon unha parte de si mesmo no persoaxe, se ese persoaxe que ti lees de forma lineal existe, aínda que sexa na túa imaginación, ou ese persoaxe que é ficticio, canto ten de real. E canto ten de ficticio, claro. É aquí a miña recomendación, Niebla, de Unamuno, que ten tamén bastante que ver coa religión. Vale. Non se te escoita, Dani. Perdón, agora? Am I back? Yep. Sí. Niebla é un rato máis ou menos corto, non é un de novela que creou un subxénero no seu momento. De feito, o tema do subxénero que fala o plantexa propiamente dentro da novela, chama Nibola, o plantexamento da novela. Sí, eso que se refire, porque recordo estudalo no bacharelato, a Nibola que creou Unamuno, esa especie de subxénero. É que, ademais, o crea el, é moi curioso, porque prologa o libro, o prologa un dos persoaxes do libro. Ajá. É dicir, Ajá. que o prólogo é o creador da Nibola dentro do libro, a persoaxe que conta, vou escribir unha nibola, vou escribir unha novela, vou facela de tal forma, como quero que sexa con moito diálogo, vou poñerlle un can, entón falará co cadelo. Isto todo sucede na novela de Niebla. Falará co cadelo e aí vai expresar os seus pensamentos, os seus sentimentos. A vez, pois, o que está creando é Unamuno que está fora desa historia e que de algún xeito tamén imbúe dos seus pensamentos os pensamentos da súa creación. Entonces, eu creo que unha forma de plantexar a Unamuno como deus da creación novelesca ou nivolesca e o nós como persoaxes creados, non? Sí, ese tema traeme moito. De feito, había, non sei, como reflexións que tiña por vista, o que pasa é que despois como ten un orde, non sei que volver atrás ou non seguir un orde moi claro, pero era precisamente ao respecto de esa interpretación do creador, esa especie de transfusión de poderes a quen cree nalgo. É dicir, porque é estrano o equilibrio de
Vale, non te tomas a Biblia, texto bíblico, como superdogmático, sino que hai como referencial. Despois está Que a Biblia ten moito a- de autorreferencial, ademais. Despois está o punto de que ti podes como autoeximirte dos teus pecados dunha maneira casi totalmente autorregulada. É decir, estaba poñéndome no caso como do crente pecador. O crente pecador como ente que cree, que peca constantemente, pero que como cree non é pecador, porque é crente. Sigue sendo igual, pecador, precisamente por ser crente es pecador. Se non es crente, pois igual non pecas. Fas o mal por... Si non es crente, non es pecador. Claro, o pecado é intrínseco da religión cristiana. Non sei eu se todos os crentes toman esa parte de autocoñecerse como pecadores, ou si creen que por creer transmiten a mensaxe da paz, do amor. Non sei onde están os límites, pero gústame os conceptos de crente pecador. Bueno. Que tiña aquí no chat? Non temos unha opinión formada sobre Hugo Guillamón. Que es isto? Sí, eu que tamén creo que é un voz central. Pois que tal? Como vos bichedes na charla antes de Excel, que como é dunha temática totalmente allea, eu creo que foi gústame concibilo como que foi máis que nada un espacio de reflexión, porque ao fin e ao cabo creo que máis que ter xerado un espazo onde intervíramos constantemente quizás coa nosa interpretación, é dicir, creo que non faltou moito máis aporte da nosa interpretación e foi máis un viaxe pola mente evangélica, Sí, máis ou menos. Un abrir unha porta a outra persoa e escoitar outro punto de vista, non? Que ao mesmo tempo gústame ese formato. Sería brutal poder traer a xente de miras cada unha diferente e que comparta aquí Sí, súa de vida. distintas religións. Sí, E cubrir así un pouco... E cubrir un espectro e ver... Penso ver que a que estamos no porta. Ramadán. Sí. Non 100% Sí. sí, non? Sí, creo que sí. Igual podemos intentar movernos e conseguir un musulmán para cando remate o Ramadán. Para Vale. cando remate ou durante. Para falar con el e ter un ratiño tamén de reflexión e aprender con el, non? Bueno, temos o xogo preparado. Queredes pasar a iso? Xogamos unha partidiña en nos... Sí. Pódese cambiar de categoría a Sí. xogos? Ou eso que se fai eso que se fai aquí en Twitch, no? Cámbiase. Vai pasar de ser de talk shows en podcast a puro vicio. Pero que xogo? Hai Excel. O obxectivo non é conseguir un musulmán, é conseguir que unha persoa musulmana se achegue aquí a falar connosco. Javi, non o volvas a explicar. Quedou aí, quedou no pasado. Deixa oír. Veña. Dani. Esto solo para os suscriptores. No, en serio, non hai unha categoría de Excel para poñer que estamos xogando a Excel. A Excel. Sí. Ou intento, a ver se Non. teñen Excel. Hai un buscador, mira, se non hai categoría en Twitch de Excel, apaga e vámonos, Ui, hai muchas cousas con Excel. Ui, sí. Que hai? Se pos Excel, mira, temos The Excellent Expectations, Excelsior Phase 1, Excellent Card Games, Excelsior Phase 2, The Excellent DC Collection, Autometrius Excellent. Polo de agora, o de Excellent Expectations, é a que máis me gusta. Esa. Veña,